O verán é tempo de reencontros. En Pol, como na meirande parte dos concellos galegos, os que tiveron que marchar tornan ás súas orixes. Eu marchei con un primo con 16 anos, tuve que pedir un permiso dos pais para traballar e ali afinquei en San Sebastián, unha cidade moi bonita. Había moitos gallegos tamén, conocí moita xente desta zona. A festa do emigrante rende homenaxe á veciñanza na diáspora. Levamos 36 anos disfrutando desta maravillosa festa e hoy pues estamos un pouco rebosados de xente, pero estamos contentos por dúas razóns. Ves a cara da xente feliz, un tempo maravilloso e nosotros poñamos os medios a través do Concello para que isto estea en orden. Os que tiveron que deixar a súa casa natal e as súas familias hoxe comparten lembranzas. Aquelas persoas que tuveron que deixar a súa terra en algún día, que son emigrantes, ou ben dentro do territorio español ou ben fora, pero que aproveitan o verán para regresar e encontrarse cos veciños, cas familias, a verdade é que é moi bonito. E sobre todo, persoas como eu, que teño emigrantes tanto en Europa como en América, a mí eso sinceramente me emociona. Por lo tanto, eu todo o que sei recuperar esas raíces desta xente é moi bonito. Son moitos os que non queren perder o contacto cos costumes da terra dos seus pais. Me gusta venir aquí, donde nacieron mis padres, y claro, sí que me gusta conocer la casa familiar y bueno, y el pueblo y todo, vaya. Na Carballeira de Mosteiro, centos de persoas desfrutan nesta edición coa música, as demostracións de oficios tradicionais e outros espectáculos. Fixen así e apareceron centos e centos de persoas que estades todos e todas invitados e invitadas, porque a maxia é algo que non pode faltar nas nosas vidas. Como tampouco pode faltar o descubrimento da placa conmemorativa da festa, na que participou o pregoeiro desta edición, o doutor Ramiro Varela. Un brinde no xantar popular para continuar ata a noite coa troula. Para todos os emigrantes.